Venres 5 de xuño, manifestación roteiro contra o despropósito da permanenza dunha planta de gas no corazón da nosa ría, polo desmantelamento de Reganosa, por ilegal e perigosa, por ameazar a nosa vida e seguridade, porque empobreza a ría e porque foi construída utilizando a corrupción política, o engano e a manipulación, só por intereses espurios, económicos e políticos, duns pouco ricos, poderosos e cobizosos. A saída da manifestación roteiro este venres 5 de xuño será ás 8 da tarde desde a Praza Amada García, diante do edificio administrativo da Xunta de Galiza. E ademais, retransmisión en directo a través de Radio Filispín, a radio libre e comunitaria da Terra de Trasancos, dende o 93.9 da frecuencia modulada. Manifestación roteiro polo desmantelamento de Reganosa. Este venres 5 de xuño ás 8 da tarde diante do edificio administrativo da Xunta de Galiza. Convoca Rede Galiza non se vende. Galicia non se vende. Goberne que goberne. Galicia non se vende. Goberne que goberne. Galicia non se vende. Forman parte do colectivo Galiza non se vende aquí na Terra de Trasancos, Fusquenlla, Verdegaia, Comité Cidadá de Emerxencia para a Ría de Ferrol, Artadra 21 e Unión Libertaria. Que che parece? Bueno, pues toda esa xente... de Caixa Galicia, a que está situada ali na Praza de España. E Caixa Galicia que tanto por cento se leva en todo este... Pois Caixa Galicia participa pois prácticamente o mesmo que a Xunta de Galicia, un 10%. Que cutre. A terra é nosa e non de Reganosa. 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 Ese cruceiro maravilloso galego, sí. A Unión Penosa, que se eleva a un 21%. Maravilloso. Un pobo para alimentarse ten dúas opcións. A primeira, a que nos acabamos de definir como soberanía alimentaria. E o cuarto punto é o Grupo Tojeiro, neste caso representado pois, por un supermercado Gavis. Estamos en desenvolvendo moi ben, hai que por outro lado dan outra xente, dan os anarquistas con outra xente, vai ver de calla, cada un leva as súas pancartas, pero que está desenrolando moi ben, tranquilamente. Vos comentaba antes que creo que todos os lugares están controlados polas fuerzas de seguridade do Estado, non deixan algún intentou tirar petardos que xa estaba a todo para que non se haga ninguna clase así de ruido molesto, de agresión. Moi ben, moi ben. Quinto posto, Caixa Nova, esa outra caixa que tamén se ven instalando aquí nestas rías altas. O Banco Pastor, o número 6, o número 6, o Banco Pastor. Que se leva o Banco Pastor? O Banco Pastor aporta a Reganosa un 5%. Bueno, no propio Comité de Emerxencia para a Ría de Ferrol hai diversas sensibilidades, unhas que apostan pola reubicación da planta de gas no porto exterior e outras, como no caso da Unión Libertaria, que moitas veces o comentan e nos facemos ben en recordarlo porque é outra visión que existe, ¿no? Que está aí, que é a de
a de poner de manifiesto que este tipo de gas, este tipo de recursos fósiles, ¿no? Pues son caducos, ¿no? Digamos, una perspectiva de recurso energético a longo prazo, non, Che? Sí, bueno, hai que diferenciar ben, non? Non é só Unión Libertaria, Verde Gaia tamén está por ese tema, e despois dentro do mesmo comité pois hai persoas tamén que están pola, pois porque a planta este fora, pero nin fora aí al lado no porto exterior nin en ningún lado, non? Aí é unha das pequenas discusións internas que hai, non? Bueno, en cualquier caso, que todos eles se denuncian ao fin e ao cabo, pues, este despropósito. O primeiro punto del e no que todos coinciden é que é unha barbaridade que unha planta de gas este aí o carón de núcleos poboacionais, ¿no? Con eses intereses de persoas concretas, ¿no? de particularidades concretas por riba de toda a xeralidade, de toda a pobazón que hai nesta zona, ¿no? Poñerlle freo a esta locomotora desbocada deste falso progreso, dos trens de alta velocidade que nos queren facer creer que é o que hai que facer para chegar a Madrid en 3 horas, provocando a destrucción dunha natureza privilexiada como é a galega. Con todo isto, confunden o crecemento do Produto Interior Bruto co benestar social, cando as diferencias sociais e a privatización dos servicios non fan máis que medrar. Non podemos tolerar máis o intolerable. Este modelo ten alternativa. Defendamos o litoral. Goberne quen goberne. Galiza non goberne. Galiza non